As sorprendentes revelacións de Yolanda Díaz, nas que aseguraba que xa sabía en febreiro de 2020 das graves repercusións que tería a COVID-19, deixan en evidencia a actuación do Executivo de Pedro Sánchez. Si Yolanda Díaz tiña información sobre a gravidade do coronavirus e non o comunicou o Goberno e a opinión pública, o certo é que debería dimitir de forma inmediata. Si Yolanda Díaz, pola contra, tiña a información e efectivamente a comunicou o Goberno e o Goberno non fixo nada e o Goberno permitiu as mobilizacións do 8M, polo que debería dimitir nese contexto, nesa situación, o presidente do Goberno de España. De ser certas as afirmacións da vicepresidenta segunda, queda demostrado o que o PP levaba asegurando dende hai meses. Ocultouse información, non se tomou en serio a ameaza a pesar das advertencias e puxéronse por diante os intereses partidistas do Goberno fronte á seguridade de milleiros de persoas.